Bon día, é un gosto estar aquí. O meu nome é Elías Feixo Torres, sou o decano da Facultade de Filoloxía, que, como algunhas persoas sabedes, non ten que ver con aspectos físicos nem nada diso, e si con que é como quen dirixe un liceo, un instituto, só que neste caso esta Facultade de Filoloxía. Quero comezar por darvos as máis calorosas boas-vindas a esta facultade, a Universidade de Santiago de Compostela, a todas as persoas que estáis aquí. Tamén comezar por indicar que para nós esta é unha actividade relevante na universidade e por iso, de maneira inmediata, dou a palabra á profesora Gabriela Prego, que exporá as liñas xerais deste encontro de Trocando Linguas. Entón, profesora Gabriela Prego. Hola, bo día, escoitaseme. Moitísimas grazas, o señor decano sabemos que ten unha axenda moi axustada e agradecemos que hoxe abra este acto. Moi bo día, como estades? Ben? Preparados para traballar? Sí? Que tal as vosas viaxes? Ben? Sí? Bueno, pois en nome das miñas compañeiras coordinadoras desta actividade, a profesora María Camaño, a profesora Marta Estévez, a profesora Luzas Varela, de todo o equipo que formamos Equilín, queremos darvos a benvida a esta actividade, a esta Olimpiada da Diversidade e a nosa facultade, que dende hoxe tamén é a vosa facultade, porque formades parte dun proxecto que aquí se leva a cabo. Neste cuatrimestre abristes as portas das vosas aulas para nós, fixestes con moita adicación, con excelencia, as actividades que vos propoñíamos nestes días, e agora tócanos a nós ser as vosas anfitrioas. E esperamos que vos sintades tan acollidas aquí, nesta nosa casa, como nós nos sentimos nas vosas aulas. Polo tanto, para non esquecerme de ninguén, vou ler o noso agradecimento aos investigadoras e investigadoras da clase primeiro C, primeiro F, primeiro E, segundo A, segundo F e terceiro de PDC e as súas profesoras do IES Manuel Murguía, Katia Capelán, María Jesús Mourín, Alexandra Recarei e Teresa Seara. Hoxe nos acompañan a profesora Capelán e a profesora Mourín en representación das súas compañeiras e 40 estudantes en representación dos 150 estudantes que participaron deste centro. Tamén o noso agradecemento aos investigadoras e investigadoras que hoxe están aquí con nós, de cuarto de portugués e de terceiro B do IES Milladoiro, que hoxe están coas súas profesoras Valentina Formoso e Patricia Calviño. E dende moi lonxe viñeron dende Burela unha representación de investigadoras e investigadores de terceiro. O noso agradecemento a eles, a elas e ao seu profesor Bernardo Penabade, que fixeron esta viaxe tan longa para hoxe estar aquí con nós. Por suposto, non podo concluir esta sección de agradecemento sen facerlle unha mención especial a estes expertos e expertas que temos en primeira fila. Non sei se se poden poñer de pé. Poden se poñer de pé? Estas expertas poden dar a volta, sí? Estas expertas son unha representación de máis expertos e expertas que estes días estiveron a traballar con nós. Son expertos na vida, expertos en longas traxectorias lingüísticas. Entón, eu vou dicir os nomes dos que están e dos que participaron e non están, e imos facer así como unha palma todos xuntos e outros o aplauso de lingua de signos. Parécevos? Sí? Esta fila lingua de signos, esta fila aplauso. Cada nome que diga, pois todos a vez. Eu fago así e todos a vez, vale? Flora Crescencho, Teresa Rodríguez, Ivonne Rochenbuller, Gabriela Bonato, Marisa Roibal, Carmen Canosa, Severina Núñez, Anuncia Morlán, creo que a dixen outra vez.
Agapito García, Xulia Vázquez e o matrimonio Ramiro e Guillermina Donato. Bueno, tamén imos darlle un aplauso en lengua de signos e lingua normal, bueno, lingua oral, non, xestual, xa non sei en que, pois a Pitusa Evamonde, que é educadora social e animadora do Concello de Arteixo, que coordinou a todas estas persoas maiores, axudanos moito nesta coordinación, e, por suposto, a Concellería de Maiores, Asuntos Sociais e Participación Cidadá, e a súa concelleira, Fina Zas, porque facilitaron, ademais desta coordinación, que toda a comitiva de Arteixo estivesen hoxe aquí, facilitou o transporte deles. Entón, xa poden sentarse, as nosos expertos e expertas van sair máis veces. Imos comenzar a traballar, entón quero que estedes moi atentas porque vamos a encadrar un pouco todo o que fixemos e se me esquezo de algo, ao final decidesmo, ou cando vos toque sair decides tamén fixemos isto que se esqueceu Gabriela, vale? Como vos sabedes, o primeiro día que fomos ás vosas aulas, no caso do Milladoiro e no caso do Manuel Murguía, tivemos unha sesión de formación e vos explicamos que íbamos a facer a actividade Trocando Linguas. E vos explicamos que os obxectivos fundamentais desta actividade era, por un lado, ofrecer recursos para que vos podedes investigar e reflexionar sobre a diversidade lingüística das vosas contornas, do voso centro e sobre os problemas de intermediación lingüística e conflitos comunicativos que pode haber cando non compartimos recursos comunicativos e lingüísticos. Que íbamos a trocar experiencias lingüísticas familiares e persoais, que íbamos compartir e partillar na aula os repertorios a través da expresión dramática e de xogos vinculados coas emocións. Dixemos que íbamos tentar crear espacios transxeracionais con persoas maiores con diversas trayectorias migratorias de orixen autóctona, para que xente de orixen, persoas de orixen autóctona que estuveron na migración ou persoas que son de outros países e que agora viven en Arteixo e que teñen longas trayectorias vitais, poidesen intercambiar experiencias lingüísticas cos nenos autóctonos e alóctonos que están, neste caso foi no Centro Manuel Murguía, e que íbamos a facer outra actividade, na medida das posibilidades, de visibilizar fora da aula a diversidade lingüística da contorna. E cada un dos centros fixo dunha maneira diferente. Esta actividade Trocando Linguas non é algo aillado, sino que forma parte de un proxecto de investigación coordinado que se está a desenvolver en 4 universidades diferentes, na Universidade Oberta de Cataluña, na Universidade Autónoma de Madrid, aquí en Galicia, aquí na Universidade de Santiago de Compostela, somos nós, aquí en Galicia, e na Universidade do País Vasco. Concretamente nós, esta equipa que estamos aquí, estamos interesadas, sobre todo, nos espacios urbanos galegos e como se están a transformar os espacios educativos conectados coa migración, coa globalización. E consideramos que vos, os rapaces e as rapazas, sodes agentes clave nestes cambios sociolingüísticos. Non vou parar moito aquí, porque na sesión, na actividade do ano pasado, tivemos máis tempo para estas cousas, pero sí, gustaríame decir que os 3 enclaves, Arteixo, Milladoiro e tamén Burela, Arteixo e Milladoiro máis paralelos porque están a carón dunha cidade. Podemos considerar que son enclaves representativos dos cambios sociolingüísticos conectados coa migración que se están dando moi lentamente nas últimas décadas en Galicia. Sabedes que Galicia foi un punto de partida de moitos migrantes no século pasado, ata os anos 60, segue habendo emigrantes, pero agora tamén somos un espacio de acollida. Temos veciños e veciñas que veñen a vivir e que son agora galegos e que veñen de moitos sitios. Entón, Arteixo é o sitio que temos máis estudado porque levamos
dende o 2010 observando os espacios educativos, en concreto o Manuel Murguía dende o ano 2016-2017. Fixemos no 2019 unha enquisa sociolingüística de centro en todos os centros educativos de secundaria obligatoria do municipio, e cos datos do censo, esta enquisa tivo varias pruebas piloto, podemos constatar que os arteixáns son dos 5 continentes e hai unha grande variedade de linguas, de formas de falar, de variedades lingüísticas e acompañado da etnografía que todos os anos imos facendo con vos, imos observando e cada vez hai máis nómina de linguas e variedades. No caso de Milladoiro empezamos etnografía este ano, a nosa compañeira Marta Estévez estivo facendo un seguimento máis estreito, pero un pouco a radiografía xeral, segundo os datos do censo, é o mesmo, non? É dicir, hai persoas de moitas nacionalidades, unha parte como en Arteixo e tamén en Burela, despois nos poderá constatar o profesor Benavade, algúns das persoas nacidas non nos centros, sino nas localidades, en sitios como Alemania ou Francia ou Inglaterra, realmente son fillos de galegos que emigraron alí. No caso de persoas de América Latina que aparecen pois un pouco nos gráficos dos tres países, moitos deles son pois descendentes, terceira xeración de galegos que foron a eses países, pero tamén hai persoas de Europa, persoas de América Latina, que agora viven en Galicia, que non teñen que ver coa emigración galega, e, por suposto, nos tres enclaves hai persoas de países de África, de Asia. Cada unha destos sitios ten a súa peculiaridade. Ten estas diversidades de orixe, pero Arteixo destaca a comunidade marroquí como a máis tempo enraizada. Creemos que no Milladoiro o grupo máis importante é de persoas de América Latina, sobre todo Venezuela. E no caso de Burela, que está ampliamente estudiado e que temos a sorte de que Bernardo, que además de ser membro do proxecto Equilín, ten o seu proxecto Neo dende hai moitas décadas e pioneiro en traballar nestas cousas, a comunidade caboverdiana é a máis relevante, a que leva máis tempo mellor arraigada. Bueno, entón, basicamente, nese mesmo día explicamos estas cousas nas clases, estamos repasando, é importante tamén que hoxe repasemos cousas e saibamos cousas novas, e vos dimos unhas pautas. O caderno Trocando Linguas, e agora ides a axudarme un pouco, vale? Entón, o caderno Trocando Linguas é un caderno de etnografía, e o primeiro que vos pedimos é que seguindo as pautas que vos dábamos, as preguntas que vos dábamos, tiñades que ir ás vosas familias para investigar o repertorio lingüístico da vosa familia. Tiñades uns espacios para tomar nota e despois a segunda actividade era representar unha árbore da xenealoxía lingüística familiar. Aquí temos algunha mostra. Alguén recoñece a árbore? Non? Bueno, despois de facer isto, é dicir, estábamos na clase como estudantes e saímos como que? Como? Investigadores, para xa observar na familia o que ocurría. Verdad, tía? Sí. E despois, que tivemos que facer? Na segunda parte, xa empezamos a traballar na aula con diferentes actividades en grupo. Pero esas actividades tamén servían para ter nos recursos para pensar e reflexionar sobre as linguas da nosa familia e a lingua de cada un de nós. E aquí, nesta parte do caderno, aínda que o fixeches cara ao final, tiñades que facer unha silueta, formaba parte da vosa actividade individual, e situar as linguas nas diferentes partes do corpo. Nalgúns dos grupos, fixose a silueta de todas as linguas da clase. Entón, algúns situaban o galego no corazón, como esta rapaza, o inglés nos pés, porque consideraba que lle servía para ir a moitos sitios. Entón, esta era unha actividade para reflexionar sobre os repertorios e conectalo coas diferentes emocións. Na fase 3 traballamos moito conxuntamente, a ver se saen os vídeos agora, a luz. E, por un lado, fixemos unha posta en común nas aulas. Podes lanzar o primeiro vídeo.
onde compartíades os datos que... Pois a familia de Quique fala inglés, galego, castelán e francés. A miña fala galego, castelán, inglés, francés, catalán e euskera. A de Enma fala castelán, galego, inglés e francés. E teñen primas argentinas e canarias que son dialectos do español. Despois, Lamar, a familia de Lamar fala castelán, árabe, inglés, turco, portugués, alemán e inglés australiano e inglés de Estados Unidos. A de Irene fala castelán, galego, inglés e francés. E a de Vera fala galego, castelán e inglés. Entón, nesta actividade, xa con todo recollido, primeiro en pequenos grupos, intercambiaron a información das familias e despois facíanse postas en común para reconstruir o repertorio lingüístico de cada aula, vale? Feito isto, seguimos con actividades que despois van explicar con máis detalle as miñas compañeiras relacionados coa expresión dramática para seguir reflexionando sobre que papel representan as linguas, que valores teñen. Xa na fase cuarta, máis ou menos cada centro ou cada grupo incluso fixo unha cousa diferente. Recordade, na clase empezamos sendo estudantes e saímos para casa sendo que? Volvemos a clase para reconstruir o repertorio lingüístico da aula como investigadores. E despois disto estivemos facendo diferentes xogos, dinámicas e actividades teatrais vinculadas sobre todo co conflito comunicativo, ca intermediación lingüística. Feito isto, saímos outra vez da aula ou puxémonos en contacto con persoas que non eran nin os rapaces da nosa aula nin as nosas familias. Nesta fase era a fase de trocar experiencias lingüísticas cos maiores ou con persoas que entrevistastes na rúa. Aquí temos, por exemplo, este panorama en Arteixo. Aquí se traballo conxunto cos maiores, non sei se se ve. Hoxe eu estou aquí con María Teresa Rodríguez, que é unha muller que ten 74 anos. Naceu en Portugal, en a cidade dos Templares, especificamente en Tumá. A súa nai naceu en Portugal, en Tumá tamén, e o seu pai en Corveche, en Portugal. Os seus pais viveron toda a vida en Portugal. Os dous falaban portugués. Os seus fillos os fillos de Teresa falaban moitos idiomas como o portugués, o francés, o inglés, o castelán. E non chegamos á parte do incidente porque non deu tempo. Pero vai contar, verdad, Teresa? Claro. Mira, aparte de muchos incidentes en mi vida, porque mi vida ha sido siempre una aventura. Yo soy aventurera de familia y a más loca. Entonces mi aventura empezó a los 20 años. Me salí de Portugal sola y me fui para África num barco. Aquí, na medida do posible, nestas sesións de traballo conxuntas, intentamos por se había, ao mellor, nenos, como por exemplo esta nena é galega, pero a súa familia, os seus pais son de Brasil, entón que traballase cunha señora, neste caso Teresa, que é portuguesa, que é unha arteixá, que traballaran xuntas e que traballaran na lingua común. En algúns casos foi posible, noutros casos simplemente a entrevista foi nenos autóctonos con persoas con traxectorias migrantes ou de orixe alóctono tamén. Noutro caso, aquí temos máis actividades cos maiores, algúns das persoas maiores participaron nas accións na rúa con eles e con elas. No caso de Milladoiro foi moi interesante, saíron á rúa e como é un paso do Camiño de Santiago poderon trocar experiencias lingüísticas con peregrinos, verdade? E no caso de Burela creo que traballaron coas linguas do patio, non, Bernardo?
E xa, rematando o caderno, tiñades que escribir algunha reflexión, algunha composición escrita, algunha redacción. Aquí temos, por exemplo, as poesías que fixeron algúns dos rapaces. Teremos tempo para ler unha mostra representativa delas. E xa estamos aquí. Estamos hoxe no último paso. Lembramos, non? Como estudantes, fomos de investigadores a familia, volvimos a clase para traballar cos datos, saímos para traballar fora, volvimos a clase para recompoñer todo isto e agora estamos aquí na universidade para transmitirlle un pouco á comunidade científica cales son os resultados e que o que fixestes, vale? Entón, empezamos xa, non sei se o señor decano quere completar algo. O decano estaba asistindo con moito interese a esta presentación, supoño que agora comezaredes o traballo. Sí. E sí, eu quería comentar algunhas cousas. A primeira delas é que non estades nun lugar alleo, estades nun lugar propio. A Universidade de Santiago de Compostela é unha universidade pública e este é un servizo público. E este servizo mantéñeno as persoas cos seus impostos e co seu traballo para que isto exista, como o propio ensino público primario ou secundario onde vos estades. Por iso, o primeiro que quero subliñar é a importancia de sabermos que o que temos, este lugar forma ou intenta formar persoas, producir ideas, desenvolver coñecimentos, etc. Tamén habilidades, tamén competencias, tamén destrezas. Este é un lugar que nos pertence a todas nós. E isto é moi importante que o teñamos en conta. Se digo isto é porque para min esta actividade é enormemente relevante. As persoas organizadoras dicíame que mellor que falase ao principio porque despois a profesora Gabriela Prego xa ia expor e eu non tería tempo para ficar ouvir e eu quería polo menos ficar para ouvir e para dizer tamén fixar 3 ou 4 aspectos que me parecen notables. Hai un que ten un carácter persoal e é que actividades como esta permítenme rever antigas compañeiras, compañeiros e amigas que aquí están e para min iso é tamén importante. Fundamentalmente quería dizer o que penso sobre estes asuntos e o traballo que fixestes. A lingua e as linguas que estades estudando son elementos de comunicación, son elementos de relacionamento, son ás veces elementos de exercicio de poder ou de imposibilidade de telo e de poder ter unha vida normal ou digna. A través de todo este traballo penso que nos permite, falo de min como aprendiz, entender como as sociedades funcionan e como elas se relacionan. Isto é verdadeiramente relevante. O primeiro que quero facer é, por tanto, prestar homenaxe ás persoas que están aquí, ás especialistas, que antes batíamos as palmas e que contaron e que vos contaron as súas cousas, porque son parte da nosa comunidade históricamente, porque non tiveron probablemente unha vida fácil, e porque elas contribuíron e contribúen de maneira decisiva para que esta comunidade exista. E, por tanto, o meu primeiro agradecimento é a elas e a súa xenerosidade en todos os sentidos. O segundo é tamén ás vosas profesoras e profesores. Non tiñan que facer isto. Ás veces o servizo público leva máis a cápsulas e en que un bastante ten con desenvolver un temario ou uns conteúdos. Polo contrario, as persoas que aquí están, e eu quero recoñecelo, manifestan esa xenerosidade de querer avanzar e desas destrezas e competencias que eu antes falaba, pois tamén polas en valor e en desenvolvimento. Saber traballar en equipa, saber respeitar, saber entender cuántas cousas de xeografía humana e non só un pode aprender, cuántas cousas da vida pode
comprender. A min pareceme que iso é moi relevante. Por iso, para min, sentirme compañeiro dese profesorado e sentirme compañeiro das persoas e das equipas da universidade e desta facultade e de outras que desenvolveron e desenvolven este traballo é para min un motivo de orgullo e de aprendizaxe tamén. E quero dicelo, poder avanzar como sociedade. Sobre todo, en que contexto? Pois no contexto do maior individualismo que estamos vivendo agora, da ausencia de empatía polas persoas, a lingua está constituindo, pode constituir ese grande espazo de empatía, de coñecemento, de entendimento. Esa lacra do individualismo que acaba por converternos en figuras asociais e antipáticas pode combaterse de maneira decisiva co voso traballo, e este obviamente é o cuarto agradecimento a vos como investigadoras, claro, e como persoas que estades dispostas a ouvir, a entender, e para vos isto estar aquí, pois supoño, espero que teña algo de aventura, pois senón ter que aguantar un decano aquí falando non debe ser cousa fácil. Teña tamén unha marca de aprendizaxe cidadá e social de futuro. Por iso é tan relevante a vosa presenza aquí, a presenza de todas as persoas e colectivos que aquí estades, o traballo que estades desenvolvendo. Cando regresardes aos vosos lugares de orixe, pensade que fixestes algo relevante e algo importante e que por lo menos o dixastes aquí. Así que cos meu agradecimento e os meus parabéns, espero que teñades unha xornada divertida, feliz, de coñecimento tamén, e que veñan moitas máis, nada máis. Pois xa entón imos iniciar propiamente a xornada esta de reflexión e lecer que concibimos como as primeiras Olimpiadas no ano 776, antes da nosa era, un pouco que era un lugar de encontro para pasalo ben, para xogar, non? E que se reivindicaba, ademais, un momento, incluso, había momentos de paz, que se pasaron a chamarse a tregua olímpica. Entón, nestes momentos, tamén queremos reivindicar esta necesidade de ter un tempo de paz. Polo tanto, os nosos desexos para hoxe son de lecer, xogo e paz. Polo menos. Bueno, pois iniciamos a primeira actividade na que do IES Murguía, acompañados, agora vou dicir os nomes das estudantes que están aquí, Yasmín Rubio, Sofía Fernández, Lucía Iroa, Xan Cousillas, acompañados por Katia, non? Pois está aquí, perdón. Sí, non? Sí, acompañados de Katia Capelán e Chus María Xesús Mourín, pois van agora decirvos un pouco os resultados dos repertorios que elas, ao facer esta investigación, tanto na aula como nas súas familias, como nas accións da rúa, descubriron. Profesora de galego do Instituto Manuel Murguía, escoitase, sí. Bueno, en primeiro lugar, gustaríame agradecer a Universidade de Santiago. Non vai faltar. Agora mellor. Escoitastes que son Katia, verdade? Vale. Son profesora de galego no Instituto Manuel Murguía
En primeiro lugar, quería agradecer á Universidade de Santiago este convite, especialmente a Luz e a Gabriela, que son maravillosas, e o seu equipo, Marta, María, porque axudastes-nos a coñecernos mellor e a valorar a grande diversidade lingüística que temos no noso concello. E tamén lles quería agradecer a Pitusa e as nosas expertas, porque compartiron con nós tamén momentos maravillosos e fostes para nós un exemplo a seguir pola vosa valentía e a vosa forza. Así que moitas grazas. E agora gustaríame darlle a palabra ás miñas fantásticas alumnas, que están un pouco nerviosas tamén, Jasmine, Lucía e Sofía, que vos van explicar o resultado do noso traballo de investigación. Ola, eu son Jasmine e as linguas, variedades lingüísticas e as formas de falar dos nenos e nenas da nosa aula e das súas familias son o galego, o castelán, o inglés, o alemán, o español dominicano, o francés, o catalán, o ruso, o brasileiro, o chino, o español canario, o uruguayo, o castelán sevillano, o castelán de Galicia, o castelán madrileño, o latín, o italiano e o cubano. Moitas grazas. A ver se chegas. Creo que mellore este, porque este non dá moito. Ola, son Lucía e nas investigacións que fixemos sobre as linguas familiares e de Arteixo descubrimos que hai moita variedade lingüística que descubrimos nestas semanas. As linguas que hai na nosa familia e na nosa clase son o castelán, galego, inglés, francés, alemán, catalán, senegalés, arteixo, arxentino, colombiano, cubano, mexicano, coruño, uruguayo, árabe, darilla, árabe formal, portugués, xaponés, carballés, arteixán, coreano, chinés, madrileño, italiano e suizo. A ver se chega o micro, Sofía. Eu son Sofía e na nosa clase, despois das investigacións que fixemos sobre as linguas familiares e as do noso instituto e tamén preguntando ás persoas que viven no noso concello, recollemos toda a información nun caderno etnográfico. E as linguas son inglés, galego, castelán, francés, catalán, euskera, árabe, turco, portugués, alemán, inglés, australiano, inglés de Estados Unidos, holandés, italiano, chileno, suizo-italiano, castelán de Madrid, darilla, francés e español. O que aprendemos con esta experiencia, descubrimos linguas que non sabíamos que existían, a decir palabras noutras linguas e a respetar a todas as persoas. Ola a todos e a todas. Eu son Chus Mourín, son a profesora de lingua de segundo A. Teño aí os menos. Bueno, agradezo igual que Katia todas, non vou repetir todos os agradecementos, grazas por todo. Este Xan Cousillas é alumno de segundo A e é o que vos vai contar un pouco o proxecto que desenvolveron. Moitas grazas. Vale, gracias Chus por cederme a palabra. Xa me presentaron. Pois os datos que recollimos seguindo as pautas do caderno Trocando Linguas, como sinalaron antes as miñas compañeiras, ao redor da nosa clase e das súas familias, pois foron o galego estándar e da Costa da Morte, o catalán, castelán, o inglés de América e británico, o noruego, o francés, o alemán, o italiano, o dialecto suizo, o portugués de Brasil, a variedade do español de Argentina, a variedade do español de República Dominicana, a variedade de español de Panamá, aquí non o pon, pero tamén variedade de español de Galicia, vale? Dedilla, arxelino e marroquí, e árabe formal. Como podes ver, hai moita diversidade lingüística, vale? Gracias. Moitas grazas. Entón, agora, a continuación, as compañeiras do IES do Milladoiro, Valentina Formoso e Patricia Calviño, acompañadas por Uxía Reyes e Gabriela Leis,
E Bernardo Penabade, do IES de Perdouro, acompañado por Ana Oseguera, tamén nos van a contar agora os seus resultados. Bo día. Oise, verdade? Sí. Ben, pois, nos vimos do Instituto do Milladoiro, igual que as compañeras que estiveron antes, pois comezamos por agradecer ao USC que nos convidase, a Marta Estevez todo o traballo que fixo connosco. Eu son profesora de lingua galega, máis de portugués. O traballo co caderno Trocando Linguas fíxose en 2 aulas. Patricia vai presentar a súa no meu grupo, era co alumnado de portugués de cuarto da ESO. Eran 19 alumnos e alumnas que veñen de diferentes grupos. Entón, xuntábanse, ten como característica que se xuntan xustamente nesa hora de portugués, onde veñen as clases. É alumnado que estuda portugués desde a maioría desde primeiro da ESO, aínda que temos algún que se incorporou este curso. Agora vai presentar os resultados, por circunstancias sobrevidas tivo que resolver ela, a compañeira Uxía Reyes. As aulas desenvolvéronse, todo o traballo do caderno Trocando Linguas desenvolveuse nas aulas de portugués en lingua portuguesa. Aínda que ela agora vai facer a presentación en galego. Despois de traballar co caderno Trocando Linguas, observamos o seguinte. Na miña clase falanse 2 linguas maioritariamente, o galego e o castelán, aínda que no centro usamos basicamente o castelán. Temos un compañeiro que chegou en febreiro de Colombia e que só fala castelán na variedade colombiana. Hai tamén outros idiomas que falan os meus compañeiros e compañeiras, como o inglés ou o catalán, e no caso da miña compañeira é angolana ou portugués, que para ela é unha lingua materna e para o resto do grupo é unha lingua nas que nos defendemos aceptablemente. Nas nosas familias falase tamén principalmente o galego e o castelá, pero pola emigración dos nosos avós, pais e nais, incorporáronse linguas como o alemán, o francés ou o italiano, e nun dos casos o catalán. Ademais de variedades americanas de español e, sobre todo, destaca de Venezuela e a República Dominicana. Para finalizar, a familia de María Isabel, que fala portugués e o lingala. Na acción de rúa saímos a pé a un centro comercial próximo do instituto. Como está por onde pasa o camiño portugués, atopamos moitos peregrinos estranxeiros. Dividímonos en 2 grupos. Uns entraron no centro comercial e entrevistaron as persoas do Milladoiro e outros fomos cos peregrinos. No meu caso non atopei a ningún español e tiña que adaptarme á súa lingua. En xeral falamos en inglés. O máis difícil era explicarlles en que consistía o incidente coa lingua e moi poucos contestaron a esa pregunta. Tampouco fomos capaces de falar con ningún francés que non falase en inglés, xa que ninguén do alumnado de portugués sabía falar neste idioma. O que máis nos chamou a atención foi onde situaban as persoas as súas linguas. A maioría escollía a cabeza ou o corazón, pero algunhas situaron nos dedos dos pés ou nos brazos. Hola, así, vale. Eu son Patricia, a profesora, a outra profesora do Milladoiro, profesora e titora do grupo terceiro B, que é outro dos que participou nesta actividade, neste proxecto. Agradecementos, xa sería repetirse, especialmente a Marta, que estivo aí a pé de centro, con nos un montón de sesións. Para min foi un gustazo como profe entrar nisto, somos novas no Milladoiro no proxecto, sobre todo foi un gustazo, digo, sobre todo polo que tivo que ver coa descoberta. O proxecto ten que ver, o mundo muda moi rápido, unha das razóns é precisamente a multiculturalidade que leva asociado tamén variedade lingüística. Neste caso,
pois foi un placer poder ver como o alumnado terceiro B ia desentrando en acción pouco a pouco, que ao principio custou, andábamos todo o mundo un pouco perdidas, pero despois acabastes realmente sendo o que se pretendía, que era investigadoras e investigadores, e sacando conclusións e facendo eu penso que do máis importante que se podía extraer da actividade, que era a descoberta da outra. Ao final convivimos sen coñecernos ou sen recoñecernos, porque en moitos casos mesmo era unha cuestión de recoñecemento, de pero ti tamén ves de fora, ou ti tamén ves do mesmo sitio, ou ti tamén falas como a min. Para resumir máis ou menos o que sacamos así en limpo, en conclusión, temos a investigadora Gabriela que nos resume agora un pouco. Moi bo día a todos e a todas. Eu, como dixo a miña profe, chamome Gabriela e son unha alumna do grupo de terceiro da ESO do IES do Milladoiro. A nós gustaríanos destacar que, dende que empezamos a traballar nesta investigación, descubremos que convivíamos con moitas máis linguas das que pensábamos. Por unha banda están as linguas que falamos nós. Nós, os rapaces de hoxendía no centro, falamos principalmente o castelán, aínda que moitos de nós chegamos a casa e falamos o galego. Dentro desta lingua atopamos 5 variedades, incluindo o peninsular, pero tamén atopamos o castelán de Colombia, falado pola nosa compañeira Nicole, o castelán de Venezuela, falado por Abraham e por César, o castelán de Ecuador, falado polo noso compañeiro Brais, e o de República Dominicana pola nosa compañeira Emily. Tamén está presente o portugués que fala Victoria, xa que a súa familia é de Brasil. Ademais das linguas que falamos nós, gustaríanos engadir á listaxe as linguas que falan as nosas familias. Por iso engadimos o castelán de Canarias, que fala a familia de Brais dende que se instalaron nas islas fai unha década, o catalán na variedade de Valencia e de Cataluña, e o euskera, que fala a familia de David desde que se instalou en Euskadi. Tamén nas nosas familias atopamos linguas que falanse fora da península, como son o inglés, tanto de Inglaterra e de Estados Unidos, o francés e o alemán. Aquí gustaríanos destacar outra vez a familia de Abraham, que é de orixe italiana, e a familia de Victoria, que é de orixe de Brasil, e a nai de Joaquín, que é portuguesa. Con respecto ao galego, que comecei falando o castelán porque é a lingua que falamos maiormente no centro, o galego falámonos tamén algúns. Algúns rapaces só empregan o galego que aprenderon no colexio e a día de hoxe siguen aprendendo nas aulas do instituto, pero outros falamos o que aprendemos nas casas e atopamos así unha grande variedade xeográfica, incluindo galegos de lugares como Padrón, Abegondo, Vigo, Arzúa, a Costa da Morte, Ourense, a Barbanza, incluindo Porto do Son e Ribeira, e incluso un galego exterior de Ponferrada, en León. Para finalizar a nosa conclusión, gustaríanos falar un pouco da nosa actividade de rúa, aínda que no caso de terceiro foi únicamente unha actividade de centro. Descubrimos aquí especialmente o xaponés, que moitos dos nosos compañeiros aprenden por intereses propios asociados co manga, e outros dous tipos de castelán, que son o de Argentina e o de Perú. E ata aquí chegaría a nosa recopilación de datos. Gustaríanos agradecer á Universidade, xa que estamos moi contentos de estar aquí hoxe, e isto sería todo. Moitas gracias. Moi bon día. Que xente tan disciplinada, tan atenta, tan xeitosa. Oi, que vontade dá de ser o vosso profesor, A ver, non sei, pero isto das permutas a partir de hoxe vai estar reactualizado, revitalizado. Moi bon día. Antes de nada, eu quero que aquí esta alumna do Instituto Perdouro de Burela que nos faga unha breve presentación. Chámase Ana Oseguera Funes, como Luís de Funes, como o cineasta. Agora, de onde ven e canto tempo leva aquí con nós, quero que o diga ela. Hola,
me llamo Ana Luisa Oseguera Funes, vengo de Honduras, de departamento de Francisco Morazán. ¿Cuánto tiempo hay que estás entre nos? Vine el año pasado, en agosto, aproximadamente el 15, llegué a Madrid. ¿Cuándo entraste en la escuela? La empecé una semana después porque me hicieron exámenes y entonces la empecé una semana después. Moi ben, pois xa están perfectamente situados. Chegada en agosto, matriculada no instituto, un período así transitorio para saber en que curso ia estar. E, felizmente, pois ese curso foi o terceiro de ESO e por iso está hoxe aquí. Pois agora preséntanos esa clase especial en que tú estás. Ponlles os dentes longos a esta xente que, a ver, estes están aí noutro tipo de clase, non na elite como a nós. En nuestra clase somos 6 personas, pero son 5 países diferentes y hablamos 5 lenguas diferentes. Entre ellas está el gallego, castellano, inglés, francés y caboverdiano. Porque esas 5 países, ¿cuáles son? Es Honduras, que lo represento yo, está España, está Senegal, está Venezuela y Cabo Verde. Ben, 6 persoas, 5 linguas. Non, está mal, non? Mais Ana Oseguera aínda vos ten algo máis que contar. Agora, primeiro falouvos do que é o local pequeniño, onde convivimos esas 7 persoas. Pero agora vai nos presentar o patio que é unha ONU en pequeniño. En el instituto, 18 países y en el patio del instituto, como lo dijeron antes, hay mucho la familia caboverdiana y entonces en el patio del instituto se escucha mucho hablar del Cabo Verde. Hay 4 países de Europa, hay 2 de Asia, hay 9 de América y 3 de África. Para ponernos ahí en antecedentes. Está España, Portugal, Francia, Rumanía, China, Vietnam, Venezuela, Perú, Colombia, Honduras, Cuba, República Dominicana, Argentina, Brasil, Uruguay, Marruecos, Senegal y Cabo Verde. Moi ben, pois acabo. A ver, despois desta lección magistral que nos acaba de dar Ana Oseguera Funes, podemos ser rapidísimos porque é difícil encontrar máis diversidade nun espazo así de pequeno. Entón, as nosas conclusións son que no patio conviven 14 idiomas e tivemos noticia, a ver, no patio do instituto conviven 14 idiomas. Deses idiomas,
os máis falados son galego, castelán e caboverdiano. Ben, pero tivemos noticia tamén de outros 6 idiomas que non se falan no patio. Son, nalgúns casos, linguas familiares extraescolares dos seus ascendentes e tamén linguas amerindias das que teñen información Ana e máis Adrián, unha lingua delas en Honduras, a outra en varios países americanos, pero tamén no territorio de Venezuela, e descubrimos 2 grandes modelos. O modelo das familias que transmiten a súa lingua inicial aos fillos e máis o modelo das familias que non lle transmiten o seu idioma propio aos descendentes. Entón, nos descendentes temos un uso de 4 linguas nesas 6 persoas e nas súas familias oscila entre 3 e 5. Por que hai esa oscilación? En función de se os fillos aprenden a lingua dos pais ou non. Esta é, de maneira resumida, a nosa observación a través do patio e da conversa. Moitas grazas. Moitas grazas a todas as participantes. Entón agora María Camaño vai facer a presentación da seguinte actividade que estivestes facendo dos tabló. Ben, escoitaseme ben, sí. Ben, lembrades que fixemos unha actividade que se chamaba tabló. Lembrades o que era un tabló, unha imaxe colectiva, unha imaxe corporal colectiva e estática, que pode ter utilidades moi diversas. No noso caso, aplicámolo ás linguas, con que imaxe podíamos asociar cada unha das linguas. Entón, temos aquí preparadas o noso grupo de persoas expertas e un grupo do Manuel Murguía que van facer unha exhibición de tabló, vale? Elas teñen preparado o seu tabló da mesma lingua, vale? Que vos ides ter que adiviñar. Tinos luz o nome das persoas que integran cada un destes 2 tablós. Ben, entón, o primeiro grupo, temos ali a Ivonne Rottenbühler, Gabriela Bonato, Carmen Canosa, coordinadas por Pitusa Bamonde. E despois temos outro grupo que está constituído por Lucía Candela, Izán Cousillas, Lola Freire, Clara Meléndez, Yasmín Rubio, Nerea Rumbo, Uxía Sánchez e Daniel Varela. Ben, aquí tedes os 2 tablós. Vedes que son moi diferentes, pero remiten á mesma lingua. Que lingua credes que están representando? Galego? Que máis escoitei por aí? Linguas. Galego. Todas tedes claro que é galego, pero son imaxes moi distintas, non? Entón, a ver que nos expliquen un pouco cal é a súa imaxe e por que elixiron esa imaxe para asociala
Ao galego, é o galego que estades representando, non? Porque aquí o público ten moi claro. Sí? Ben, explicar. Entón, quen explica? Vale, nuestra representación va del baile gallego, que é a muiñeira. Representamos dúas parellas de unha muller, dúas mulleres e dous homes. E as pandereteiras por atrás. Moi ben, moitas grazas. Explicadesnos por aquí a vosa imaxe para representar o galego. A nosa imaxe creo que está bastante clara, porque se vos fixades está representada por unha linguaxe musical que é a gaita, porque a través da imaxe musical tamén está un sentimento moi profundo do idioma galego. Hai formas de expresarse, pero a música é fundamental tamén. Despois, por outro lado, están dúas persoas que representan a boca tapada de toda esa tendencia que hubo e que sigue habendo, desgraciadamente, sobre o silencio e o tapar un idioma que realmente teria que estar sempre visible e sempre valorado como é a nosa esencia. E, por outro lado, ela representa o corazón porque é o que eleva no sentimento deste idioma. Vale? E nada máis. Bueno, moitas grazas. Moitísimas grazas. Agora imos comenzar con un reto, chamado así Reto de Tabló, que vai presentar María. Eu despois vou dicindo as persoas que van participar do Murguía. Van a participar neste reto Alejandro Acosta, Alba García, Alba Rivera, Ainhoa Suárez e Noa Velleira. Do outro grupo, de primeiro F, Laura Ferro, Carmen García, Noa Rodríguez, Emma Souto e Carla Zapata. De primeiro E, do Murguía, van participar Xan Cousillas, Iván López, Sami El Hayayi, Eliemar Coronel e Fiorella Acurso. Do Milladoiro, de cuarto da ESO, van participar Rosa Mosquera, Ana Camaño... Sí, digo despois os nomes. Que non vais agora todos xuntos, porque van ir... Vale, mientras que se colocan, por eso estaba dicindo... Ana Camaño, Zoe González, Cosme González, Saínza Ruiz. Do Milladoiro, de terceiro B, Victoria Sousa, Aroa Santiago, Sheila Santiago, Talía Rama e Nicole Dayana Muñoz. E do grupo do Milladoiro, terceiro B, Gabriela Leis, Celtia Lustres, Abraham Ulises Núñez, Brais Briones e Nerea Abelenda. Moi ben. Ben, como estamos nunha Olimpíada de linguas, o que van facer agora estes rapaces e rapazas é un reto de tabló. Entón, o que imos facer é propoñerlle unha lingua ou unha variedade e imosles dar un minuto, vale, para que preparen a súa imaxe colectiva corporal e estática, o seu tabló para representar a esa lingua ou variedade. Van competir, entre aspas, vale, porque esta é unha Olimpíada de paz, pero van competir o grupo de primeiro E do IES Murguía, Manuel Murguía, co grupo do Milladoiro de cuarto. Así que primeiro E do Murguía. Non é primeiro E do Murguía? Sí? Donde estades? Ah, vale. Pois poñedesvos aquí, ocupades ese espazo. E o grupo de cuarto do Milladoiro está aquí, vale. Aquí, a ver se neste espazo, si podemos... Marta, cronometrasnos un minuto, imos vos dar, un minuto, vale? Vou vos dar un minuto para preparar a vosa variedade, vale? Este primeiro reto tendes que representar a variedade do español de Colombia.
Quedamos 5 segundos. Esgotouse o tempo. Veña, imaxes ao mesmo tempo, vale? Ao mesmo tempo facedes as dúas imaxes. Xa? Xa estades? Ajá. Vale, que vos parecen? Que vos parece que representan? Que vos parece? Con que identifican? O baile de Shakira por ali. E este... Non desfagades a imaxe. E aquí, hoy es de Manuel Murguía. Identificades, axudadelle as compañeiras. Un baile. Explicádenos vos. Que nos explica un pouco. Temos unha compañeira na nosa clase de primeiro E que é colombiana. Preguntámoslle outro día como que o típico de Colombia e díxonos que era un baile que non me acordo do nome entonces cumbia intentamos representar un pouco. Moi ben, moi ben. Moi ben. Vale, como vedes, non, ás veces ou moitas veces identificamos as linguas ou asociamos as linguas con esa vertente cultural, non, que pode ser a danza, que pode ser a música. Imos co segundo reto. Poñedesvos vos detrás para deixarlle aquí este espazo segundo os dous grupos que van vir agora. Que son primeiro F do Manuel Murguía e terceiro B do Milladoiro. Xa estades colocadas. Vale. Ben, a variedade, non, a lingua que vos que tendes agora como reto para presentarnos a vosa imaxe vai ser o italiano. Tendes un minuto, vale? Quedamos 30 segundos. Podedes ir construindo a vosa imaxe.
Veña, tabló, estático. Ese é o vosso tabló, así, sí? Vale. Vale, que vedes aquí no tabló do Milladoiro? Fan o xesto así, sí, propios italianos, e que máis? Venecia, por aquí, din as expertas. Vale, este tabló témolo claro. É o italiano que teñe que representar. Aquí Katia é experta tamén. É a Torre de Pisa, tiñamos por aquí. Moi ben, un aplauso para este segundo reto. Ben, imos co terceiro e último reto de tablós. Que van facer? Grupo de primeiro E, do Manuel Murguía. Segundo A. Vale, segundo A do Manuel Murguía e terceiro B do Milladoiro. Sí? Moi ben. Ben, pois a lingua que tendes que representar agora neste terceiro e último tabló é o xaponés. 1 minuto a partir de xa. Veña, non sei se pasou o minuto porque perdín a Marta de vista. Non sei onde está. Xa está? Veña, imos. A ver que vendes aquí, Xaponés é a lingua. Son, como vedes, dúas imaxes bastante diferentes tamén, Tai Chi ven por aquí. Que máis identificades por aí? Nestas imaxes. Nesta. Comendo cos paus, sí. Non sei que está facendo aquí esta moza con a perna levanta. Shaolin. Ben, e aquí Kung Fu. Vale. Coincide o que interpretan aquí as expertas co que vos fixestes? Sí, era unha pelea de Tai Chi, vale, porque veuseme a cabeza porque eu teño noutra clase un amigo que é xaponés, que se chama Rodrigo. Sí, fai Tai Chi. Teño uns lazos moi estreitos con él. Perfecto, e por aquí coincidía, interpretaron ben o vosso tabló? Nós estábamos representando como os xaponeses comen un pois o que é o sushi máis o arroz. A nosa compañeira Celtia representaba como o karate, que é un deporte propio dela, e os nosos compañeiros representaban os rasgos físicos dos xaponeses. Moi ben. Un aplauso entón para este último reto de tabló. E a continuación damos paso á actividade do teléfono escangallado. Sí? Sí, a continuación a profesora Marta Estévez vai a dinamizar unha actividade na que van participar
bastantes estudantes que estivestes facendo tamén nas aulas do teléfono escangallado. Vou a ir dicindo os nomes mentras que nos imos colocando. Van a participar Ivonne Rottenweiler, Gabriela Bonato, Carmen Canosa e tamén Pitu Sabamonde. De primeiro C, Lucía Cancela, Izan Cousillas, María Eduarda Hernández, Yasmín Rubio, Clara Meléndez, Nerea Rumbo, Uxía Sánchez e Daniel Varela. De primeiro F, Lamar Arcas, Sofía Fernández, Vera Gómez, Lía Parga e Paula Tomé. De primeiro E, Tomás Rey, Marcos Souto e Fren Suárez. E despois tamén Paula Canosa, Silvia Añón, Antía Campos, Lola Ríos, Arela García. Do Milladoiro van participar Fabio Suárez, Daniel Corbacho, Carlos Vegas, Pablo Vicente. E tamén do outro grupo Iván Sánchez, Daniel Salgado, Ramón Villaverde, César Barrera, Nerea Abelenda. E despois do grupo de outro grupo máis, Mustafa Sar, Brais Cuba, Adrián Arturo e Ana Oseguera. Vale, hola, escoitaseme? Escoitaseme, sí? Vale, ben, bueno, douvos a espalda un poquinho. Nada, nesta actividade, entre a serie de actividades que realizamos, traballamos tamén coa actividade do teléfono escangallado. A idea de utilizar este tipo de dinámica que coñecíades todos era ver como, cando transmitimos unha mensaxe a través de diferentes persoas, pode ser que a mensaxe vaya mudando. Sí, pode ser que sí, pode ser que non, nunca o sabemos. Nos enviamos unha mensaxe ao principio sen saber moi ben que o que vai chegar ao final, coa esperanza de que ao final chegue a mensaxe que nós estamos intentando transmitir. Isto era como unha actividade previa para ir pensando un pouco como, cando falamos a través de outras persoas, estas mensaxes que nós intentamos transmitir van mudando. Entón, a idea de agora é que fagamos nesta cadea xigante con representantes de todos os institutos que participaron unha dinámica de teléfono escangallado. Eu voulle dicir a primeira persoa e tamén as expertas participan, estupendo. A primeira persoa voulle dicir a palabra, voulle avisbar no oído, por favor, que este xa tivemos algún problema, dicímola baixiño. Sí, hai que dicila moi baixiño. A idea é que só a escoite o noso compañeiro, a nosa compañeira, non que a escoiten aí ao final. Vale? Imos ir pasando a mensaxe e o último vai a dicir o profesor Penabade. E imos ver que sae dai. Vale?
A palabra é hoxe. A palabra é hoxe. No. Hecho que hai. A palabra inicial era hecho que hai e rematou sendo hoxe. Vale, moi ben, pois vemos un pouquiño como, neste caso, bueno, polo menos chegou na mesma lingua que saiu. Pero de aí a que fora unha mensaxe similar, pois dista moito, non? E nisto, pois reflexionaremos un pouquiño máis coas seguintes cuestións que imos tratar. Moitas grazas a todas, a todos. Agora, a continuación, a ver, aínda temos máis cousas. María Camaño, as profesoras María Camaño e Marta van presentar dúas actividades que tamén fixestes nas aulas. Por unha parte, o teatro playback e unha actividade tamén de intermediación lingüística. Espera, perdón un momento. Primeiro poño o vídeo ou despois? Primeiro falades, vale. Ben, escoita? Sí, escoita, sí. Ben, outra das actividades que fixemos relacionadas coa expresión dramática, tamén como a tabló, chamase teatro playback. Bueno, en realidade é unha adaptación do teatro playback, que é unha modalidade ou técnica teatral na que a intervención do público é fundamental. As compañías profesionais de teatro parten de historias persoais do público que se narran en escena polas persoas que queren participar nese espectáculo e que logo, tamén con música normalmente en directo, os actores e actrices improvisan a representación desa historia persoal de algunha das persoas do público. Nas aulas fixemos unha adaptación desta modalidade teatral e do que levámola ao ámbito das linguas e pedíamosles ás nosas investigadoras e investigadores que partisen, tamén preguntando nas súas familias, de algunha historia que lles pasase, que lles acontecese, na que as linguas tivesen unha relevancia fundamental. De algún xeito, que esa anécdota lingüística, ese incidente lingüístico, fose un pouco o motor da acción dramática. E entón, nas aulas o que facíamos era propoñerlles representar, primeiro narrar e logo representar esas historias. Facíamos un equipo de narradores e narradoras, un equipo de actores e actrices, un equipo de son, un equipo de vestiario e escenografía, e agora imos ver un pequeniño exemplo destas representacións moi rudimentarias, pero que nos serviron para moitos obxectivos, que logo vos resumo. Un turista foi de vacacións a Marrocos e, por casualidade, perdiuse nunha tormenta de area no deserto. E cando se percatou, había un home que estaba paseando por ali, paseando non, dando unha volta a ver que encontraba. E dixo que intentou comunicarse con el falando inglés, pensando que el tamén o entendía,
pero el contestoulle nunha lingua que ela non sabía. Entón, pois tivo que comunicarse con señas, e aí sí que a salvou. Ben, este é un pequeniño exemplo de todas as improvisacións, destas pequeniñas historias cuxa potencialidade didáctica é evidente, serven para traballar a interdisciplinariedade, a expresión corporal, a creatividade, o traballo colaborativo, pero tamén o pensamento crítico, todo relacionado coa reflexión metalingüística, que é o que fundamentalmente nos interesa máis a nós, xa dende o ámbito da investigación máis académica, pero sobre todo dannos a posibilidade de achegarnos a ese sustrato de reflexión metalingüística que ten a xente máis nova dende un ambiente máis distendido, máis de xogo, de desinhibición, que raramente poderían salir ao mellor noutros contextos, digamos, máis formais. Temos que ter en conta tamén que o teatro, ao final, parte do estereotipo e é unha ferramenta moi útil para traballar todo o que ten que ver coas ideoloxías lingüísticas, cos prexuizos lingüísticos e demais. E xa non me enleo máis, que vamos con un pouco de retraso. Dolle a palabra a Marta, que os vai explicar a última actividade que está relacionada coa mediación. Escoítase, non? Sí? Vale. Ben, pois unha das últimas actividades que fixemos foi enlazando un pouquiño, pois como víamos, coa dinámica do teléfono escangallado e tamén coas actividades de expresión dramática que elaboramos ao longo de da maioría das sesións, o que fixemos foi plantexar xogos de rol. Nesta circunstancia ou nesta ocasión, o noso plan, un pouco a nosa idea, era visibilizar as experiencias que teñen moitas veces os rapaces e as rapazas cando teñen que emigrar a outro país acompañados das súas familias ou non, e plantexábamos un pouco a ficción para algúns, a realidade para outros de imaginádevos que tedes que marchar a un país no que non se falan as vosas linguas. Imaginádeo. E que, unha vez chegados ao país e escolarizados, aprendedes moi rapidamente a lingua nova, pero, o mellor, pois outros compañeiros vosos ou os vosos familiares ou outras persoas do voso lugar de orixe, pois aínda non están nese punto de competencia lingüística e, por tanto, vos convertidesvos en intermediarias lingüísticas, en traductoras e intérpretes para diferentes persoas. Entón, plantexamos tres posibles situacións nas que esas actividades de traducción se poderían dar nun instituto e podemos ver unha mostra dunha delas. Ángel é o pai, Alba é a directora, Leile é a nai, Sergio e Héctor son nenos xogando coas cartas, Marta é o traductor e Fátima é a estranxeira que vende a... Salud, empieza a saludar.
A ver, pixa. Yo te cambio a Ersuso. Voy a Bamba y a Tirián. Coque edición limitada. Cambio. Dice que hola, que se llama Fátima. Pues dile que quiero ser su amiga. Su amigo. Hasanan. Que vale. Vale. Dile si que vamos a tomar un café. Mañana a las 4. Pero eso no. Dice que por supuesto. Habla tú con él. Hello. O sea, hola. Dice que... Hola. Dice... Encantado. Encantado. Ya está, ¿no? Dile si quiere jugar a las cartas. Vale. Dice que sí. Toma al Kike y al Muriki. Yo te doy a Zuzo y a mi amigo Zenik. A ver. Tengo aquí a Núñez. ¿Quiere cambiarme? A ver. Uy. Por el orgullo del carta Rey por carta. Vallecano. Carta por carta. Dice que sí. Vale, dame uno. Me dio al Kike. Vamos. Rayo Vallecano. Rayo Vallecano. Rayo Vallecano. ¿Pero qué hace? Toma. Vale, ata aí? Sí, profe, sí. Como pensades que sería chegar a un sitio e non poder falar? Difícil. Que te da rabia, profe, porque... No puedes expresar las cosas. Claro. Complicado. ¿Por qué? Porque no puedes expresarte. Claro, no tienes... No te puedes comunicar. E, bueno, se temos algún compañeiro que nos axude, non? Bueno, sí. Pero se non, claro. Será yo, si no es difícil. Diferente. Bien. Ti tes a experiencia actual, claro. Contanos, como foi? Cando chegaste aquí e non entendías. Cando llegaste aquí non entendías. Leila que me... Laila traducía, despois deixábamos que estivera co traductor do móvil sempre, en francés, con algunhas profes. Pero, sí, difícil, pero ten amigos, o sea, tes... Es mi amiga. Sí, xa o sei, é a túa. Es la primero que hablo conmigo. ¿Quién? ¿Sí? Qué bien, papá. Lembras, te acordas o que che dixo, Fátima? En inglés. E que che dixo, Fátima? Que che dixo? Tomás. ¿Sí? Hola, soy Tomás. ¿Cómo tú te llamas? Yo soy tu amigo. Solo. ¿Qué me toma? Ben, aquí podemos observar as moitas potencialidades que ten este tipo de dinámicas a moitos niveis, non? Por un lado, permite pois os rapaces e rapazas que teñan esta experiencia ou que teñan tido esta experiencia visibilizar un pouco pois esas circunstancias, esa situación que viviron o mellor nun momento no que non podían comunicarse porque non coñecían aínda a lingua ou as linguas que se falaban no centro, non? Por outra parte, permítelles tamén ao resto de compañeiros poder poñerse no papel facer un exercicio de empatía de como sería esa circunstancia no caso de que eles mesmos tiveran que pasar por iso e as circunstancias e as situacións que viven moitos dos seus compañeiros. Tamén para o profesorado, moitas veces, bueno, neste caso sí, non? Pero moitas veces pois non son conscientes, ou mellor, se son rapaces rapazas que xa leven unha tempada no país, pois non son conscientes das experiencias que puideron vivir ou que poden estar vivindo no caso de que eles funcionen como traductores e intérpretes en moitas ocasións. E para nós, investigadoras e investigadores, ademais de poder observar
as prácticas que se dan e as ideoloxías que pode ver de por medio permítenos explorar un fenómeno que ata o de agora é bastante descoñecido ou que non hai moita investigación sobre ese tema aquí en Galicia, que é pois a práctica da intermediación lingüística por parte de menores nos centros e noutros contextos. Entón, bueno, ten esa vertente un pouco tripartita para o propio alumnado, para o profesorado e para nós investigadoras. Ben, unha parte do caderno tamén era escribir, se lembrades, como dixo Gabriela, pois unha composición ou unha canción ou unha historia. Entón aquí, bueno, pois temos unha selección que van ler as súas o que escribiron no caderno nesta entrada. Ola, eu son Yasmin e os vou ler o meu poema. As linguas son unha chave coas que pechamos portas e abrimos o mundo. Ninguén sabe que pode pasar, pero en cada paso un novo idioma aos nosos beizos está a chegar. Temos que guardar as nosas linguas, como un tesoro ben guardado, como un campesín no seu fallado e como o noso corazón ben curado. Da igual de onde veñas, a lingua que fales, consérvao, ben conservao, xa verás, sentiraste moi afortunado. Moitas grazas. Ola, eu chamome Alba e vou vos ler o meu poema. A miña lingua é o castelán, porque é a lingua da miña nai. A lingua do meu pai é o galego, por iso no lombo o levo. A lingua da familia é especial, por iso teño que aprendela. A miña avoa materna sabe inglés, pero a min gústame sería ao revés. A miña familia fala moito castelán, salvo a familia do meu pai, todos eles falan galego, por iso hai que sabelo. Eu son Fiorella. E eu Arela. As linguas son o noso corazón. Cando falas italiano, recórdache o piano. Cando falas inglés, recórdache os pés, porque por todo o mundo te podes mover. Co galego vais bailando e polas rúas aturuxando. E cando falas alemán, tes o mundo na man. Ben, pois na seguinte actividade, que xa imos case rematando, pois está concebido como un faladoiro que vai coordinar Gabriela Prego, no que un grupo de expertas que xa estiveron hoxe, xa as fixemos traballar moito ao longo da mañán, pois van a relatar algunhas experiencias e incidentes críticos que tiveron coas linguas nas súas trayectorias migratorias. As participantes son Gabriela Bonato, Ivonne Rotenvila, Severina, ¿no? Sí. Tamén participan Lamar, e Fátima, e tamén Isabel Benguisi, Isabel está, e Victoria Sousa está tamén, e despois tamén participa Mustafa Sar. Carmen, a onde vas? Queda aí, muller. Sí, queda. A onde vas? Está ben, oese? Sí. Bueno, estamos xa na reta final, como vos comentamos ao principio, cando presentamos o que é o caderno, dixemos que un dos obxectivos que tiñamos era abrir un espazo interxeracional, porque nos consideramos que estas nenas e nenas galegos, galegas, que
as súas familias veñen de outros países, pero ahora están aquí e son galegos e galegas con moitos recursos e repertorios lingüísticos. Tiñan que entrar en interacción con estas persoas, estos expertos. Algúnas son galegas que hai moito tempo tiveron que abandonar Galicia e ir a traballar a outros países. Outras pois non son galegas, pero na migración dos galegos atoparon cun galego e casaron con él, como é o caso destas dúas expertas que agora pois tamén viven en Arteixo. Nos consideramos, normalmente moitos estudos lingüísticos ou moitos estudios do discurso, moitos estudos do poder, analizan a linguaxe política, analizan a linguaxe pois, de como falan as persoas adultas de mediana idade, non? E ademais estas persoas adultas de mediana idade son as que teñen máis poder, non? As que votan, as que están nos cargos importantes na organización. As persoas máis mozas aínda non teñen dereito a votar, non teñen oportunidade ni espacios para facer decisións sociais importantes. As nosas expertas, que xa están xubiladas, tampouco están neses espazos de toma de decisión. E nos creemos, porque este proxecto, se lembrades, o Trocando Linguas, pertence a un proxecto I+D que ten a palabra axencia. Axencia é poder facer cousas, non? E nos consideramos que nestes mozos e mozas que aínda non teñen os espazos de decisión nin de votar, está o futuro e, polo tanto, queremos dar voz e que teñan axencia. En estas persoas maiores expertas, con tanta experiencia, pois temos moito que aprender. Entón, no proxecto, fixemos estos espazos, como vistes, que traballaban xuntos, e aquí queremos facer como unha pequena representación deste espacio transxeracional e despois dar a palabra a quen quera participar do grupo. Entón, simplemente, cada unha deles nesta ronda o que vai facer vai ser presentarse, dicir onde naceu, a onde tivo que ir e o problema lingüístico ou a experiencia lingüística pois que lle marcou, non? Verdad, Severina? Chámome Severina, teño 69 anos, veño dunha aldea que se chama Moledo, Concello da Serra de Outes. Tuve que emigrar a Suíza con 17 anos. Ali formei unha familia, ali deixei os meus fillos, eu vim de volta. E nada, a lengua foi moi dura, porque o alemán é moi duro. E nada, esa é a miña experiencia, a miña trayectoria. Severina, ti contábanos que eu cando estaba e oía falar o italiano, aquilo que me contabas. Aquilo si alegraba o corazón porque polo menos entendía algunha palabra, porque de alemán nada. E o italiano enténdese moitas palabras. E como fuche aprendendo o alemán? Bueno, a conta do pan aprendo xastre. Porque eu non fui a escola ninguna, eu fui para traballar directamente con contrato de traballo. E non fui a escola. E como eran eses intercambios lingüísticos na túa casa? Os teus fillos, teu marido, ti, como falabades aí todo aquelo? O marido en gallego, porque o marido é gallego tamén. Pero despois que os fillos, mentres que non foron á escola, en gallego todos. Ao que empezaron á escola, xa empezaron a cambiar as cousas. Falábamos un pouco de todo, un pouco alemán, un pouco gallego, un pouco castellano, porque eles frecuentaban a escola española tamén, castellano. Moi ben. E eses tres idiomas. Aquí temos a testemunha de Severina e agora temos a Lamar. Bos días a todos e todas, o meu nome é Lamar, teño 13 anos e nacín en Siria. Hoxe en día vivo en Arteixo, unha pequena cidade pero acolledora na provincia da Coruña. Quero compartir con vos unha historia persoal que marcou a miña vida e a forma en que percibo as linguas e a identidade. Os meus pais sempre foron moi aventureiros, sempre buscando coñecer novas culturas e lugares. Un día decidiron viaxar a España para descubrir o país, pero xusto cando estábamos aquí estalou unha guerra en Siria, así que tivemos que quedar a vivir en España. Naquela época eu tiña 2 anos e medio, así que basicamente crecín aquí. Estudei e estudo en Arteixo, que é o lugar onde aprendín a falar galego e castelán. Foi unha experiencia interesante porque aínda que me integrei ben, sempre sentín unha conexión especial coa miña cultura e a miña lingua materna, o árabe. Aquí ven a miña anécdota lingüística.
Ao longo dos anos, moitas persoas intentaron traducir o meu nome. Sempre me chamaron a atención as preguntas do tipo como se di o teu nome en español? Ou hai unha versión galega do teu nome? Pero a verdade é que un nome non se pode traducir. O meu nome é Lamar, que significa o reflexo do ouro. Non hai unha maneira de traducilo sen perder a súa esencia. É un nome único e especial para min. Moitas persoas coas que me crucei tamén me preguntaron como se di o seu nome en árabe. Pero sempre respondín que un nome é un nome. Non importa onde esteas ou que idioma fales. O teu nome é parte de ti e non ten que cambiar. Cada nome ten a súa beleza e significado, e todos son válidos. Quero destacar isto porque creo que o nome dunha persoa é algo moi importante e significativo. Así que para todos vos que me preguntades, quero dicir que eu chamome Lamar aquí e en China, e iso non vai cambiar. Grazas por escoitar a miña historia. Aprezo moito o voso tempo e espero que a miña experiencia vos inspire a valorar os vosos nomes e a diversidade lingüística. Aquí temos unha experta que traballou moito estas 2 semanas. Aquí o instituto foi, como non sei, 6 veces. Mais acción na rúa, verdade? É unha tocalla miña, Gabriela, verdade? Contalles un pouco, como acabache ti en Arteixo? De onde eres e por todos os sitios, porque onde fuche? Io sono italiana, nací en Italia, estuve en Italia 15 años, después a los 15 años me fui a Suiza me casé un poquito después, hubo una temporada que allí los grandes de Suiza eran bastante racistas e echaron bastantes personas de Suiza. Me pasé a Francia, viví 16 años a Francia y después todos los amigos vivían allí que de Francia y Suiza había solo 70 kilómetros. Pasamos otra vez a Suiza, estuve 40 años en Suiza y después ahora son 8 años que estoy aquí en España. Que estoy aquí en Arteixo. Me casé con uno de Villarrodriz. Entón, estamos vendo que as trayectorias de vida están moi relacionadas coas trayectorias lingüísticas. En ese percorrido que fixo por tantos países, Gabriela, entrou en contacto con diferentes linguas, verdad? El italiano, el francés, el español. E como é a comunicación aí na túa casa cos teus fillos? Mira, las tres. Los tres idiomas, el italiano, el francés, con la pequeña que tiene 50 años, es el francés, porque las 2 primeras nacieron en Italia y la tercera nació en Francia. E a anécdota que nos tes que contar cando viñas a Arteixo de vacacións e che mandaban a carnicería ou a pescadería, como era iso? Pues tengo mucha más. Una que me recuerdo más es que mi marido no sabía hablar ni una palabra de español. Y un día me dice, vas a la tienda ahí al lado a comprar 5 rodajas de jamón. Y claro, yo por la calle 5 rodajas, para no olvidarme. Cuando me fue, que la señora me pidió lo que quería, le decía, señora, me di 5 rodillas de jamón. Ella me miró y yo me decía, ¿por qué me mira esta señora? Digo, porque yo hablé bien. Él dijo, ¿qué quiere usted? Y yo le decía, 5 rodillas de jamón. Claro, al final me dio 5 rodajas de jamón. Bueno, un aplauso. Fátima chegou hai moi pouco, bueno, xa vistes no vídeo, vainos contar en francés, pediunos, vamos facer aquí en vivo unha intermediación lingüística, se atreve Gabriela. Entón, Gabriela vai a traducirnos un resumo Bueno, pero ti escoltas, Gabriela, xo fixeche no instituto con Fátima, xo fixeche. Entón, faz un resumen do que la di, máis ou menos. Veña, aí vamos. A ver, Fátima, contanos. Bonjour, je m'appelle Fatima, j'ai 13 ans, je suis marocaine. Non se oye. A ver, sí? Je suis... máis arriba, Fátima. Sí. Je suis marocaine, j'ai allé 8 mois, j'ai allé en Espagne pour terminer ma étude.
J'ai une difficulté pour parler en espagnol, mais l'anglais, il m'a aidé trop. Non era troppo, no, yo no me recuerdo lo que me cuenta. Fátima dice que es de Marruecos, que viene de Marruecos, se dice en español. Porque tengo que ponerle chips en español ahora. Que tiene 13 años, dijiste. Tiene 13 años, hace 8 meses que está aquí en España. Hasta aquí llegué. ¿Qué dijiste después? ¿Te di quoi? J'ai une difficulté pour parler en espagnol. Que tiene dificultad para hablar español. La langue anglais, il m'a aidé trop. Que cuando habla en inglés, hablando en inglés se entiende más que cuando uno le habla en español. Ça y est, j'ai terminé. Mira, ahora que empezaba. Aplauso. Carmen estuvo en Alemania, ¿verdad? Contanos un poco. Yo emigré para Alemania, pero ya tenía allí una hermana. Después en la fábrica ya tenía intérprete de español y de todo. Tenías cualquier problema y entonces ellos te lo solucionaban todo. Entonces ya no era una migración en aquellos tiempos tan seria como ahora, ¿no sabes? Y allí informé a mi familia, me vine para España y al final el hijo marchó para Londres. Para que no quedara allí en Alemania. Carmen, ti cando fixemos os grupos de discusión, contáchenos que o teu fillo naceu en Alemania. Entón, o teu fillo ia á gardería. Entón, estaba moito tempo na gardería, empezou a falar alemán. Entón, o vosso fillo con 3 e 4 anos e 5, que vos facía a vos cando falades alemán? Ya nos corregía porque pronunciaban mal y ya nos corregía. Mamá, esto se pronuncia así, o papá, tal, y así ya no sé. Muy ben. E aquí... Victoria. Agora Victoria, que do Ies Villadoiro vai nos contar a súa historia, verdade, Victoria? Sí. A ver. Oi, bom dia. Meu nome é Vitória. Estudo em terceiro da ESO no IS do Milhadoiro. Levo aqui toda a vida. Eu nasci em Pontevedra, mas a minha família toda é do Brasil. E agora vou empezar a falar en galego e vou explicar dúas cuestións que serían as experiencias da miña familia e a miña de vivir entre varias linguas ao ser meus pais de fora. A miña nai tivo unha experiencia dura ao non saber nada do lugar no que estaba, ni lingüísticamente. Ela chegou a Burgos. En Burgos, ela tivo un curso de castelán moi curto. Despois pasou para Silleda. A conclusión que tivo a miña nai de estar en Burgos, en Silleda, foi que as persoas son moi acogedoras e logo a Santiago de Compostela deuse conta de que a xente aquí é un pouco máis indiferente coa toda a situación ou cosas así. Tivo rápida adaptación por xuntarse con persoas de fala castelán e, aparte, hizo algúns cursos de adaptación. Na lingua, o mesmo no galego, tivo tamén mellor adaptación polo feito de falar portugués, entón, se asemella, é máis fácil. Un incidente que tivo foi que unha vez, a pronuncia das palabras, entendera mal unha palabra nunha situación e acabara discutindo cunha persoa. O meu pai tivo unha adaptación semellante, menos que a él custoulle máis aprender o castelán que a miña nai, polo feito de que non tivo preparación ninguna, veu aquí pola situación de que a miña nai estaba aquí e estaban xuntos. O incidente sería o mesmo, pola pronuncia non o entenderon, en unha palabra que é moi parecida, pois xa estaría. Moi ben, moitas grazas. Agora temos a Ivón, que é de Suiza, pero que vive en Arteixo, nos vai contar como acabou en Arteixo, non? A ver, Ivón. Bueno, io sono Ivone, nacido in Suiza, in Canton Aarau,
Mi mamá era italiana, mi papá suizo. Bueno, yo conocí a mi marido en Suiza, no supo hablar con él porque yo no sabía hablar el español y él tampoco conmigo se comunicaba por señas. Bueno, y después nos casamos en Suiza, un cura alemán, aso suizo, y un cura español para que se entiendan las dos partes. Y al final vino a terminar aquí a España. Y tengo 2 hijos en Suiza que dejé ahí también. E terminé aquí en España. E bon, fai teatro en galego, verdade? Entón, que pasa cos guións? Contanos así algunha anécdota, que pasa? En el teatro yo tan contento ensayando, dicho, dame una limusina por caridad. Y es una limusnina por caridad. Y así cositas también, bueno. Por ejemplo, a la panadería, cuando fui a una panadería a comprar pan, yo he pedido una polla. Y es una boya. Bueno, que yo no sabía qué era, claro, me han dicho no decir eso, son cosas que pasan. Bueno, agora vanos Isabel a contar, ¿sí? Olá, eu sou a Isabel, tenho 2 anos aqui em Espanha, sou de Angola e eu falo português, a minha família toda fala português. Quando eu cheguei, tive muita dificuldade no espanhol, porque eu não sabia nada de espanhol e ainda acho que eu não sei nada de espanhol. A minha mãe fala português, não sabe também nada de espanhol, fala português e lingala. Eu tenho uma avó que está em França e fala francês e lingala também, que é uma língua de Angola, de uma província de Angola. E o meu pai fala espanhol. Só isso. Temos aquí a Mustafa, verdad? Que nos vai contar de Senegal. Sí, de Senegal. Bos días, chamame Mustafa, teño 15 anos e son de Senegal. A miña historia é un pouco larga de contar, así que vou a resumir. Eu nací en Senegal, en Dakar, e pois estive un ano en Dakar e emigrei directamente hacia España, a País Vasco. En País Vasco estive en Lequeitio 5 anos ou 6 por aí e pois aprendín soamente a falar o vasco, o euskera. Despois de estar en País Vasco fun directamente cara a Burela e pois en Burela fixen o 6º de infantil, non sei como chamades, o sea, non sei que é así en toda España, supoño. O 6º de infantil e pois fun ao colexio Martínez Otero en Foz. Despois de estar no Martínez Otero e facer todo o 6º de infantil, fun directamente a primaria no colexio CEIP Virxe do Carme ou Os Castros. E ali fixen toda a primaria e aí aprendín a falar o castelán, o galego e no último curso o francés, no 6º. Agora mesmo estou no instituto e pois sei falar o castelán, o galego, o inglés, o francés e xa perdi no meu dominio do Wolof e do euskera. Na miña parte, a miña anécdota lingüística sería que no meu instituto teño un compañero que se chama Sar, de apellido. O chaman Sar porque o seu nome real é Fode, do verbo foder. Entonces, como non queren que se rían de él, pois chaman Sar. E despois, da parte da miña mai, un día, porque ela ten unha tenda, un día, en verano, chegaronlle uns alemáns e pois ela non sabía que facer. Entonces, o que fixo foi empezar a buscar no traductor un montón de idiomas que nin os alemanes entendían. Entonces, o que terminou facendo foi chamar a unha amiga que sei que sabía alemán e pois poderon terminar comprando na súa tenda. Eso é todo.
Bueno, como estades todos así un pouco xa así como cansos, imos a darlle un pouco de vidilla a isto. Menos mal que temos aquí as expertas para darlle vidilla a cousa. Entón, as expertas van a coro en galego, verdade? Sí. Entón, van a coro en galego e agora imos a facer así como un tempo, vannos interpretar unha canción. Para aquí que hai os micrófonos, Xan vai acompañalos ao acordeón e non sei se a profesora Katia vai nos acompañar coa pandereta. Isto fixeron na Nación da Rúa. Estamos representando que fixeron Nación da Rúa. Ben, quen ven do coro? Marisa, veña, imos. Ivone, Gabriela, aquí imos aquí cos micrófonos, vale? E todo o público a cantar. É unha canción coñecida. Nación na Rúa tivemos este momento o coro. A ver, donde, non sei, a ver, donde se pouxa o acordeón aí no medio? Non creades que todas somos do coro, aquí hai algunha infiltrada. Realmente o coro son 55 persoas que son en Arteixo as que aprenden moitísimo idioma de galego a través da música. De acordo? Como lle pasa a Ivón e a Gabriela. Se aproveita moito o coro para aprender o galego. Pero que digamos que do coro aquí hai 3 e o demais é todo infiltrado. E logo Xan, que como veredes, podedes pedir autógrafos e se queredes algunha actuación, estamos a un precio módico, facemos rebaixas para colexios e o que faga falta. Gracias. Está bien, yo no sé, yo no entiendo nada de todo esto. Si te pones cerca del micro se oye. Tú canta. ¿Empezamos? Sí. Venga, ahí va, ¿eh? Xan, da tú la entrada. Sí. Sí. Vale. Oh, sí. Son da miña gaitiña, as nenas se de levare, as tontiñas son chelas, que se deixan engañare. Ven baila Carmina, Carmina, Carmela, con zapato baixo e media de seda, e media de seda, e media calada. Zapatos pide medias, as medias pide zapatos, unas rapaciñas guapas, Carmen pide os rapas guapos. Ven bailar Carmina, Carmina, Carmela, con zapato baixo e media de seda, e media de seda, e media calada. Ven bailar Carmiña, miña enamorada. Ven Carmiña, Carmiña, Carmela, con zapato baixo e media de seda, e media de seda, e media calada. Ven bailar Carmiña, miña enamorada. Non sei se algunha pregunta o non. Bueno, sigue. ¿Qué? Esto sí, a non ser que seguimos co seguinte, claro. Bueno, e xa para rematar, temos aquí, aínda quedaremos, como dixemos ao principio das sesións das actividades, un diploma a cada unha das investigadoras e investigadores. Hoxe, pois, imos a darlle un diploma ás diferentes profesoras e un para o curso en xeral. Logo xa entregaremos un personalizado para cada un de vos, vale? Entón, se o vides a recoller,
xa para rematar, Katia Capelán, que temos aquí. Katia, grazas. E os do curso, Chus Mourín. É distinto libro, porque como sabes, as dúas do centro, pois é distinto libro. Temos o de Valentina. Valentina e Patricia. Moitísimas grazas. Moitas grazas por acompañarnos neste traballo. E xa finalmente a Bernardo tamén temos aquí. Moitas grazas, Bernardo. Bueno, grazas a todas. E se queredes cantar, pois nada, un minutiño, ainda temos aquí para cantar. Un momentiño, por favor. Andábamos un pouco apurados, pero tiñamos un pouco de presa. Porque no programa estaba previsto que Bernardo fixera unha reflexión final, pero nos dá un pouco de tempo, non nos dá tempo, a verdade, porque sobre todo os do Murguía, porque teñen que marchar, porque claro, teñen unha viaxe longa, pero sí que queremos agradecer especialmente a todas as que estades aquí, pero especialmente a Bernardo, todos estes anos de activismo e dedicación ás diferentes linguas e un pouco eso que se coñece como modelo Murela, non? O traballo que ten feito tanto no ámbito escolar como no tecido en xeral comunitario en Burela. Bueno, imos deixarlle para que diga ainda que danos unhas palabras. Non, é ben simple, non quixera marchar daqui sen expresar dous desexos. Profesora Luzás, Marta Pérez Grossi, Gabriela Prego, a ver se cumpren estes desexos. O primeiro é que oxalá este encontro sirva para que algúns destes rapaces e raparigas, algúns, sexan alumnos e alumnas desta facultade no futuro. Teñen esa oportunidade porque nós cumprimos mostrándolles onde está e abrindolles a porta. Entón, nós cumprimos. Oxalá, no futuro, algún teña a vocación para vir aquí. Ese é o primeiro. Oxalá, agora, nesta vida hai que ter ambición. Entón, nada mellor para o noso esforzo que algún día, entre estas dúcias de persoas que estamos aquí, oxalá, unha teñan o privilexio de ser profesores, profesoras efectivas nesta sala. Que bonito sería para eles e que bonito sería para nós. Hoxe foron, non? Ana Osegueres Funes, que leva aquí 8 meses, ou Mustafa Sar, estiveron falándonos a todos e todas aquí neste escenario. Oxalá algún día o fagan de maneira oficial como docentes da Universidade de Santiago de Compostela. Será moi bon para as súas
para eles e elas, será moi bon para as súas familias, será moi bon para a Universidade de Santiago e será moi bon para a sociedade galega. Finalizo co seguinte, temos que participar todos. Finalizo con isto. Primeiro, decide comigo ou respondede a viva o diálogo entre culturas. Moi ben, e este moito máis fácil, amigas e amigos, digamos forte en algo no que cremos. Viva a comunicación.